Cando lle chegue os informes, lo que lle digan que efectivamente ela ten competencia para parar ou non, entonces dirá paralización. Se non, tendrá que facer a autoridade portuaria. Ela, no obstante, pediulle á empresa que paralizara as obras mentras non houbera ese informe. A empresa dice que non a querer paralizar. Ela vai a defender o tema da señal aí, de que siga a bueno, eso parece ser que donde está posto el señal pertenece al dominio da autoridade portuaria. Eso, os técnicos de aí, o sea, a empresa pasoulle a situación exactamente onde está a señal, pasoulle a autoridade portuaria, que a autoridade portuaria é que ten competencia para sacala ou poñela, porque parece ser que está posta no dominio da autoridade portuaria. Manda, gracias. Bueno, estamos jodidos. Pues habrá que cambiar un pouco entonces o tema está que a empresa dixo que non iba a traballar no muelle da Vallanera mentres non houbera unha reunión. No, donde están ahora en Basoa. Ahora están traballando no muelle de aquí. Dicen que non van a paralizar nada, van a seguir traballando aquí, acondicionándose esa rampa, ese cacho de rampa que había aí, e máis facer o paralelo coa fábrica e co muelle, o muelle de protección desse. Ahora non van a traballar, prometieron que non iban a traballar mentras non houbera unha reunión. Eles fan propostas, incluso dicen de que, bueno, buscarlle unha solución dialogada, non? Que están dispostos a reducir o impacto, refierense a prolongar máis ou menos o muelle, sentarse a negociar eso. Eles dicen, dice a miña persona, dice a cofradía, non estamos de acordo con o Porto Deportivo, nin así, nin reducindo, non o queremos, porque nos vai daño. Así que, polo tanto, se a reunión vai a ser para falar deso, penso que vai a ser nula. No obstante, vamos a convocar a Xunta Xeral e vamos a convocar a Asamblea Xeral de Socios da cofradía, todos os mariñeiros. E que sean os mariñeiros quen se pronuncien. Eu non quero ser responsable de decir non no rotundo, nin un no con matices. Que sea a Xunta Xeral de cofradía, e en este caso, mellor ainda, a Asamblea Xeral de todos os socios. Vamos a ver se a convocamos un día desta semana, e despois do que acordemos na reunión de Xunta Xeral, trasladaremos a resolución, trasladaremos a Asamblea de Socios, e que sea a Asamblea de Socios a que decida. No obstante, quedoulle claro, quero que quede claro, que a cofradía sigue estando en contra deste Porto Deportivo. Usted non veña a decir que quería moitos puestos de traballo, sí, pero perjudicado. Ese é como quedou o tema.